Que tal, señoras e señores? Prendemos as luces das cociñas da Televisión de Galicia hoxe con público. Aplauso, por favor, para o público que temos hoxe aquí no plató. Aí está, 6 menos 5 da tarde, cociña en directo na Televisión de Galicia. Xa saben que vostedes poñen as receitas, que son todas maravillosísimas. Os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche, un aplauso para eles. Que pasa, chavales? Como estades? Muy bien, muy Como bien. vides? Súper bien. Súper bien. Sí. Maravilloso. Sí. Sí. Un pouco vasco vienes, non? En mi línea. Bueno, queredes saber o que imos cociñar, inda que o dixen agora, pero vos non tedes nin idea. Imos ver que é o que nos trae Mari Carmen de Zas. Hola, eu son Mari Carmen e vivo en Baio. Eu vou a dicirvos como fago unha caldeirada de abadexo. Ponse auga a ferver. Despois póñenselle unhas patatas en rodajiñas e así bastante gordas. Déixense que empece a ferver e pónselle o abadexo. Levelle moi pouquiño tempo cocer. E mentres tanto, fago un refrito de cebola, allo e botolle un pouquiño pimentón dulce, que lle dá moito sabor e ao mesmo tempo dalle un pouquiño de color. E cando este cocido, nada, escúrreselle a auga e bótaselle encima xa o refrito. E nada, a ver se vos gusta. Bueno, quen dixo Zas, dixo Baio Zas, non me teñades... O sea, non quero causar problemas cos localismos, non vai a ser, que xa sabemos como son, ou non? Sí. Non quero ningún problema. A ver, que vas facer? Que me vas vender? Que che parece isto da caldeirada? A mí encántame a caldeira. Sí? Encántame o peixe. Encántame traballar con peixe. Moi vasco tamén. Tamén. Pero eu vou facer unha zarzuela. Por que eres así? Porque me dá a gana. Porque, vale, moi ben. Porque me dan esa libertad. Pero a zarzuela vasca non é. No, é catalana. Vale, pero... pois, a ver, que vai levar? Mira, vai levar raya, peixe sapo e escarapote. Escarapote. Moi ben, moi ben, moi ben. E vexo que tes marisco tamén, non me contaches. Uns mexilóns e uns langostiniños. Vale, pois, mira, a verdade é que o aspecto así de primeiras é maravilloso. Ponte a traballar, que é o que quero, que ti se non basten polas ramas. Vou ver a Merchi. Vale. A ver, Merchi, contame, ti que vas facer, querida? Unha caldeirada moi mariñeira, moi saborosa e moi rica. É moi do morraso. Sí, moi Ves, mariñeira, sí. xa me parecía a min. A ver, que vai levar a túa? A mía vai levar tamén peixe sapo, raya e espero que me des aí un pouquiño de escarapote. Metade do escarapote, vale, vale. Sí, Deu tamén chocola. uns chícharos e pemento chouriceiro. Deu chocola, está ben ou está mal? Ben, a min do peixe encántame a cola. Por veña, ti tamén. Tô contenta. Ao teu, a traballar, veña, por onde empezas? Fritindo as patacas. Vou Vale. a darlles unha fritura non ata o final. Vou a deixalas así medio fritidas e despois faránse na caldeirada. Pero, claro, é que o de fritir as patacas previo á caldeirada non é habitual. Dándolle un toque, despois van a coller todos os sabores da caldeirada. Pero así selamos e van a quedar moi ricas, a verás. A min gusta, sí, sí. Entón estás innovando un pouquiño. Un toque innovador. Ti queres así un pouco trado. Vistes como veo, vistes como... Ai, un pouquiño. Moi ben, bota aí as pataquiñas logo. Mira, se está Por fritindo aí, certo, vamos alá. a xente que está na casa, recordade que podedes chamar ao programa, podedes consultar o que queirades ou comentar o que queirades, as caldeiradas, como vos gusta facer unha caldeirada ou como a facedes na casa. Chamades o número do programa e imos repartir cartiños, 50 euros dunha vez e 50 despois, que fa moita falta para a cesta da compra. Veña, Merchi, por favor. Vamos. Listo, non quería mancharte, estabas moi a moi verdade que preto sí, aí e tiña Xa non é a medo. primeira vez, Por iso. Díxome de vestiario un día. Ai, ves bo? Botaxeme a culpa a min? Sí, claro. Dixen que foras ti. No. Vale, douramos un pouquiño as patacas. E despois, Imos xa comezas facendo ca caldeirada. o sofrito. Imos botarlle pemento verde, cebola e allo. Moi ben, moi Vale. ben. Moi ben. Sofrito, como na maioría da cociña en Galicia, na caldeirada tamén. Cebola. Vale. Cebola. Que cando é o tempo de botalas? Ai, non Non sabes? non. Xulio, ti sabes cando é o tempo de botar as cebolas? Eso sabe, Begoña. Eu non. Pues, por favor, podemos chamar a Begoña por teléfono para que nos conte cando se bota as cebolas, porque aquí, que non nos saiba ninguén, pero que escándalo é este, aquí de verdad. Vaya cociñeiro, se vaya presentador, Pois sí. Ai, Dios. A ver, Xulio, Mira, ti que? eu estou sellando un poquinho o peixe, vale? Porque quero que esta fariña é simplemente sellalo. Vale. Quero que esta fariña que vai quedar aí... Iso é raya, non? Eso é raya Sí. e o peixe sapo. É o peixe sapo dos laterais. Quero que despois me sirva para espesar un poquinho a salsa. Vale. Entón vai ser simplemente un sellado moi lixeiriño. O peixe sapo vamos a deixar un poquinho máis. Vale. Claro, a ver, en este caso é
Peixe sapo, raya, escarapote, pero podes utilizar pescada, podes utilizar Porque rodaballo... o bo que ten a caldeirada é que admite todo tipo de Eso peixe. é. Igual que a parrillada tamén. Claro, é verdad, é verdad. Eso, Sí. É bastante do mar claro, o ideal... este prato. Home, claro, é todo peixe. Quer dicir que se facía moito no mar. Ah, sí, Cando eso íamos ao sí. mar facías moita caldeirada. Pero me refiero que o bo deste é mesturar diferentes tipos de peixe porque o que consigues é que unificar sabores despois na salsa, que é o máis rico, porque isto hai que comelo con moito pan. Claro. Xa sabes ti. Sí. E como non somos de pan... Como queixo de Arzúa. Exactamente. Como non somos de pan en Galicia, o queixo de Arzúa dá igual con que o comas que está boísimo. Sí, pero a pau seco es pesado, eso es un poquito espesitos. Que malo é. E vas facer tamén un sofrito ou non? Sí, vou facer un sofrito Moi ben. cun poquinho de cebola, moi poquinho de pimento verde e moito tomate. Por que? Pola salsa? Para que quede... Claro, porque... amigo. Porque é así a receta. Ah, bueno, vale. No, porque é unha receta que leva moito tomate. Que, por certo, a receita de onde a sacaches? A receta esta é de orixe catalán, pero está nacionalizada como todas. Tamén está a caldeirada, tamén está o marmitaco. Son, independentemente do orixe que teñan... Moi ben, vale. Pois mira, facémola a nosa. mentre lle das, vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Que veña, por favor, Mari Carmen, de Zas! Mari Carmen! Hola, chicos. Dime se eres de Zas ou de Baio. Eu son de Baio. Eres de Baio, vale. Entón non digo Baio Zas... pertenece a Zas. Xa, pero podo decir Zas ou non? Baio, son de Baio Baio. mellor, sí, non? son de Xa, Baio, é que sí. teño algún amigo de Baio e non lle gusta moito que digan que é de Zas. Bueno, pertenece a Zas. Sí, home, sé sí, que é broma. Estamos no concello. É broma, home, estou de broma. A ver, que me podes dicir da túa receita? Crees que a van seguir moito ou vanlle dar así un baile? Eu penso que quizás a fagan mellor, porque a miña era unha cousa moi básica. A miña era máis ben así pa xente con problemas de salud, sabes? Hasta non tiña sal a miña receta. Quédate aí. Hasta O sea, ni sal lle puxen. unha receita para xente con problemas de saúde. Un Unha saúdo receta para moi- toda a xente que ten problemas de saúde. Eso mismo, efectivamente. Estas receitas non son para xente que ten problemas de saúde. Non. Bueno. Como van esos peixes? Como van esos peixes? A ver, Xulio, contalle un pouco. Estou Contanos, sellando Xulio. os peixes nun poquinho de aceite de oliva, que se vou ir sacando, e despois aí vou pochar a verdura. Ah, moi ben, moi ben. Ah, claro, xa o vas pochar aí, Claro, donde claro. saques os peixes. Quero desgrasar eso. Moi ben. Vale. Para que xa colla o sabor, non? Claro, Ten máis para que sabor, claro. xa se vaya Para eso. chupando dese sabor. Ten máis sabor. Vamos a dar unha voltiña. Moi ben, o sea que tamén, para sofrito con sabor a peixe. Claro, Claro. claro, e canto máis sabor, todo o que quede aí, todo o sabor que quede aí, imos recuperar. Así non... Claro, aproveitas o Vale. Moi ben. Vamos ver entón que nos di Merche, a ver que vai facer ela. Contalle Merche aquí a Mari Carmen, que vas Hola, facer? Merche, que Eu tal? estou sacándolle a polpa o pemento chouriceiro, que estuvo xa un par de horas hidratando. Entón isto vai a dar moito sabor e tamén esta cor así vermella moi tamén, bonita. moi ben. Vale. Pemento chouriceiro listo. Pero, claro, a pel, quitaslle toda, Sí, a pel non se toda a emprega. polpa. Vale. Solo se emprega a polpa, que lle metemos Vale. despois no sofrito. Vale. Entón, que faz? Sigues sofritindo aí, non? Vou sacar as patacas porque, xa vos dixo, non quero que se frían de todo. Quero que despois collan todo o sabor da salsiña. Vai que facer unha cousa que non sei se faz ti. Ela pasa primeiro pola tixola as patacas. As patacas e un despois pouquiño, despois fainas- metes na caldeirada. Sí. Porque queda así... Sí, queda con- perfecto. Claro, Sí, con outro sabor, con outro sabor. Sí, Sí. totalmente distinto. Exactamente. A miña é distinto porque é todo cocido, xa che decía. así, Claro. En plan... Que é o típico, na caldeirada. Buena caldeirada, sí. O máis básico a caldeirada non ten. Pero bueno, Claro. isto sabe mellor. Esto, Como aprenderás ten outro sabor. A ver, xa veremos, Nada xa que ver, veremos. nada que ver, nada Contalle que que ver. peixes vas a utilizar, Que que che peixes preguntou. tes, Merche? Vou empregar escarapote, peixe sapo e raya. Mais ou menos como Ah, el. moi bo peixe, sí, señor. Sí, eu creo que vamos a empregar Os os mesmos, peixes. ¿no? Sí, Todos Algún os peixe de roca, que sempre lle queda moi ben as caldeiradas. E despois, home, ese peixe sapo, espectacular, Mirache os toros. Sí, teñen bo aspecto. Moi bo peixe, Mari sí, Carmen, e señor, ti, moi bo así, peixe. vendo así o que viches ata agora, quen pensas que vai gañar? Pois non o sei, a mí parece algo pronto, Fran. Ah, no, a ver, Ti o non programa... pensas que está Mari moi- Carmen, o programa dura media hora. Non, xa, pero... En media hora A terme ver, que se dicir está- quen gaña, si un ou outro. Bueno, pero así que... xa, eso vémolo despois. Mira pa aquí, Mira, mira máis pa aquí. fácil. Eso vemos despois, Máis mira pa fácil. aí. Máis Ai, fácil, Xulio, quen eso non arrancou se- mellor? Quen eso non- arrancou? Eso non se queimará, Xulio. Ui, xa estamos. Mira, No. mira, que se vai quemar. Está Parece que están aí moito. óptimo. Mira, vale, Ah, Mari vale, Carmen, vale, espera, vale, que vale. nos estás Dime, poñendo dime. nerviosos. Vouche pedir que te sentes na No, zona no. de sufridores, vale? Nada, vos tranquilos, vale, Veña. chicos. Vale, Un aplauso para vale. Mari Carmen. Veña, chicos.
de Baio, que non dezás, que senón váiseme enfadar. Rapaces, que? Ides ben? Estades Moi ben. marchando, todo? Eu vou salpimentar xa o peixe. Vale, Nada, esperar que se faga aí o sofrito tranquilamente. vale, Non moita pementa, porque sendo este peixe así tan bo, non precisa moito. vale. Pois salpimenta, vai salpimentando aí, que mentras tanto imos ver como fai a caldeirada Galicia, porque xa vos digo que moito de acordo non nos poñemos. A caldeirada é calquer peixe, pode facer caldeirada de merluza, caldeirada de xurel. Pescados diferentes, una mezcla de pescados, ¿no? Sí, pero no a lo gallego, sino como inventado así en casa y... Qué rica, muy rica. Esa no la puedo hacer mucho, yo cocino más el bacalao. Es otro tipo de plato, pero vamos, sí. Como calderada no sé. En la zona de Murcia, donde estamos, sí se hace, sí. Bueno, é moi típico da miña zona, das Rías Baixas. ¿Cómo se hace? Pues la verdad es que Se lle mete o peixe, Cocido con pataca, cando estea cocido se fai unha allada. un bo aceite, pimentón e bosallos. soy más de comerlo. Antiguamente en los barcos los pescadores lo hacían como un guiso. Eu son filla de mariñeiro na miña casa, casi era o plato estrella de todos os días. No, plato estrela de todos os días porque non había outra cousa tampouco no barco que comer, máis que peixe, pero que rico está, Merchi? Está moi bo. Está riquísimo, Sí. E ti que eres de zona de mar, Eu na como tua peixe- casa, por exemplo, comiese moita caldeirada. máis antes, ahora é verdade que se come menos. Claro, pero quero dicir que antigamente comíase moitísimo. Máis caldeiradas antes, sí. Pero creo que a partir de ahora vamos comer máis. Bueno, sí, porque xa o fixo no programa e agora ten que presumir na casa. Claro. A ver, como vas? Listo, eu teño os sofritos, mira que color douradiño Hola. tan bonito. Sí. Imos E aquí. botarlle os chícharos. Vale, quero ver os chícharos. Quero ver os chícharos. Aí van para dentro, chícharos. Moi ben. Imos Vale, botarlle vale, tamén o pemento chouriceiro. Aí que se vai. Que maravilla. Que maravilla. Que maravilla. Sofrito con chícharos, pemento chouriceiro, a cebola tamén que lle botaches antes, un pouco de pemento tamén. Dios. Escoita, Dime, que peixe lle botaches ti? todavía non lle botei ningún, No, pero pero vou a que botarlle. lle vas botar? Peixe sapo, escara, pote e raya. Pois, pregunta de concurso, por 50 euros para a xente que está na casa. 2 tipos de peixes dos que lle botou Merche á súa caldeirada. 50 euros en xogo, 2 nada máis, Non fai falta que me digades os 4. Con 2, 50 euros para a casa. Cala. Que xa te estou vendo. Vale. Vou ver a Escarapote, Xulia. Vale. Cala a boca peixe ti tamén. sapo e raya. Cala. Vouches quitar do sueldo, Mira, As cabezas. botei as cabezas dos langostinos para que se fixeran un pouquiño e agora vou nas apretar. Ves, todo ese jugo é Sabor. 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 E que sabes que pasa? A cabeza do langostino é un gran denostado da cociña, porque está boísima, hai moita xente que non a come. eu chupo a sempre. Eu tamén. Pois xa está, Pero hai moita xente que non a come. Claro, para que chupen os señoritos que xa está aí exprimido. Vale, vale. Mira, un poquinho de cebola. Ahora sacámolas, Ajá. Un poquinho de cebola, un poquinho de pimento verde, aceite de oliva. E metes os dedos así, sin problema. Estou no collendo polos pelos. Mira, mira como lle meto os dedos. Mira, mira, mira. Este está mal da cabeza. Isto é de Guipúzcoa, entendes? E agora vou meter Mira. eu a cabeza, para. E despois sácote polos pelos tamén. Está boísimo, A que cheira ben, Mira, e agora relei 2 tomates. Vale. Vale? Entón, vai aí. Moi ben. Entón, que lle aportamos? Más sabor. O Más. sabor do peixe, o sabor do langostino, o sabor da verdura. Vas a por todas, Voy a por... Vamos. Vas lanzadísimo. Voy a por esa. Vas na llama, a por ela. A por ela, Ou se vas a por ela con Eu vela, a por ti. Pois imos pillar este no medio. No, tranquilo. Azafrán. Mira, Tranquilos, e agora voy a botar non me un pegues. pouquiño de colorante para darlle un chiste de sabor. Vale, Queres azafrán? E un pouquiño... No, No. é un pouquiño de pimentón. vale. Uy. Aí vai al Aí vai a alfombra. Vale. E con Moi isto ben. xa estaríamos. Isto pica ou non? É No, 12. no, é 12. Vale, pimentón 12, moi ben. Vale, pois creo que temos chamada telefónica, imos xogar por 50 euros. A ver, Leticia de Marín, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Hola, que tal? Como estás? Bien, ¿y tú? Moi ben, eu encantado de falar contigo. Así dá gusto. Supoño que queres 50 euros, non? Sí. Claro. Pois dime
dous tipos de peixes que lle botou Merche á caldeirada. A raya, o peixe sapo e o escarapote. Bueno, non che dou máis de 50, pero 50 euros sí que os levas. Moi ben. Leticia, un bico gigantesco, gracias por vernos, Igual. Veña, Hasta logo. 50 euros para ti que van para Marín, enorme. Gracias. Que maravilla. Eu xa poño peixe, Ti que, xa estás con isto, non? E agora voulle botar o caldo de peixe. Temos aí un caldo que fixemos a cabeza do peixe sapo. Vale. E vamoslle... Pois mentras vas con iso, eu vou con Merchi. Merchi, querida. Mira, xa boto o último cachiño, A ver. O escarapote, o peixe sapo, a raya... A cabrilla non hai máis entera. Mire eso, Galicia, mire eso, Aí estar vendo o país. Aí estar vendo o país. Caldeirada. Da boa, da de toda a vida. Da que había nos barcos. Isto acaba de chegar un barco do Gran Sol e Merchi saiu con isto de aí, verdad, Merchi? Sí. Ou non? Imos botarlle un pouquiño de sal. E agora vou facer un machucado rico. Pero que se vaya facendo. O machucado mola moito. Se estivera na casa, primeiro botaría o machucado e despois o peixe. Pero como teño medo que o peixe non se faga... Primeiro boto o peixe e despois faço o machucado. Sí. Vale. E o machucado de que vai ser? Miga de pan, Oh. viño branco e pirixel. Estas tres Sabes que a cousiñas. min gustame moito os machucar, o sea, de machucar, pero que era de madeira, pero non se pode utilizar. Ah, non? Creo que non se pode, non sei. Pois ten de madeira. Bueno, pois eu pensei que non se podía, mira, eu que son Non así. se pode así nos restaurantes, Claro, así na casa, sí. pero na casa sí, nós aquí podemos. Sí, eu estou na miña casa, ti non estás na túa casa. Se é para darme de comer a min, sí que podes, non? Claro. Eso que leva, entón? Viño branco. Vale. Ui, ei, que pasa aí con viño Botáchelo branco? por fora. Que desastre. Mira, Viño branco. Que máis? miga de pan Miga e de pan. pirixel. E perixel. Vamos a picar aquí un poquinho. E tens que dar aí ao morteiro, non? Sí. Facer brazo. Sí. Aí. Queres que te axude? No. Eu estou me ofrecendo. Queres probar? Veña, pero primeiro empeza ti. Vale. Para pillarlle o estilo despois, sabes? Vale. Empeza ti. Aí vamos. Claro. Sí. Un poquinho de sal. Mentres ti lle das, Pirixel. despois veño xudarche. Voulle prestar atención a Vale, Xulio que me está vale. demandando. Vale. Cañetes, ven aquí, Cañetes, que te Cañetas, quero contar algo. Cañetas, mira que vou facer, Cañetas. A ver, que me vais contar, Mira, Xulio, veña. mira que vou a ver. facer, Cañetas, mira. Mira, teño un poquinho de pan tostado, Ajá. vale? Vou mollar un poquinho no caldo, Oh, só un poquinho, gustoume eso, e vai po lugar prohibido, O machucador. o machucador de madeira, vale? O machucador. Mollamos un poquinho, Vale. para que nos axude ahora a Pan romper. torradísimo. Torrado, Vale. vale. Eu vou facer un machucado tamén. Cal é a diferencia con Merchi? Que para ser zarzuela ten que ter amêndoa. Ah, e vale botar aí, claro. Claro, entón vou ir machucando isto, vou romper primeiro o pan. Uf. Pan mollado na salsiña. Na salsiña da propia zarzuela. Ajá. E aí, se te fijas, metín o rape solo. Sí, por qué? Por qué? Porque o rape, que estes toros son bastante gruesos, E ten pero o tarda rape, máis en facerse. a carne do rape vai tardar un poquinho máis en facerse. Entón, vamos xogar un poquinho máis. Mira, xa empeza a romper, vale? Claro, Entón, iso é algo que non dixemos para a xente da casa que estea atenta que o rape, Claro. por exemplo, tarda máis. Entón, cada peixe, o peixe sapo, cada peixe ten o seu tempo. o seu tempo de cocción, eso Vale, é xusto. non como a Merchi que os botou todos á vez. Claro. Nós respetamos os tempos aquí. Claro. Perdón, mira, Merchi. Mira que color, Mira que color está collendo. Ves. Teño machucado casi listo. Queres vir a machucar ou boto xa? Vou. Espera. Podo machucar eu? Sí, claro. Podo machucar? Machuca. Podo machucar? Machuco. Así. Machuco, como se... Machuco. Sí. Isto levaba pan, viño Viño branco perixel, e non? un poquinho de sal. E xa está, é un poquinho de sal, eso. E listo. Hala, veña, Xa bota aí. Ti vai no botando que voulle contar 4 datos a Galicia sobre o que estamos cociñando hoxe, vale? Feito. Perfecto, porque a caldeirada é un clásico da cociña tradicional mariñeira. Polo visto, os homes de mar, durante o traballo, poñían a cocer nunha caldeireta ou pota os peixes pequenos, aqueles que tiñan menos valor comercial, pero que todos xuntos sabían a gloria bendita. Obviamente, pouco tardamos en copiar esa idea os de terra firme como a min, e foron aparecendo caldeiradas de todo tipo, con pancho, dourada, pescada, raya, cazón ou congro, que sei que lle gustaba moitísimo a Emilia Pardo Bazán. O asunto do rostrido con aceite, pemento moído e allo sempre nos gustou. E disto tamén temos variantes. Eu, o único que vos recomendo é que cociñedes caldeirada e que vaiades de festa, como sempre. En Cariño, temos unha cita importante no mes de agosto. Este ano penso que xa pasou, así que tomade nota para o próximo ano. E aí das festas das caldeiradas que merecen moitísimo a pena. Merchi, como está o teu? Vou a probar de sal. A ver, espera.
Proba de sal, proba de sal. Vale. Oh, riquísimo. Está ben? Riquísimo. Está? Sí, Podo? sí, sí. Podo? Ai, sí, claro. Tes unha culler? Sí. Onde tes unha culler? Dame unha culler. Os chícharos, o pemento chouriceiro, o azafrán, o peixe que lle empeza a dar todo o saborciño, está boísimo. Está bo, Está bo. Mira, fíxete se está bo. Que vai quedar cocendo isto aquí. E se queredes ver o resultado, tedelo que ver despois da publicidade. No a voltas co prato. Vémonos agora. Seguimos no Voltas co Prato na Televisión de Galicia cociñando en directo. Imos ver como está o machucao de Xulio, porque tiña un aspecto maravilloso. A ver, Xulio. Pois mira, allo, perexil, un poquinho de aceite de oliva e axudeime cun poquinho dese caldo. Sí, o pan estaba torrado. O pan torrado e a amêndoa moída. E a amêndoa moída. Pero mira como recende, gañotas. Que decías que lle botaches? Pan. Sí. Amêndoa. Allo. Que? Amêndoa. Amêndoa. Pregunta. Amêndoa. Pregunta. Que non caía eu. Pregunta. Amêndoa. Quen lle botou amêndoa a súa receita? Vale, 50 euros en xogo. Más fácil non se pode poñer, Nin no Atrápame se pode ser tan fácil gañar o bote. De verdade. Bueno, mira, gañotas, ahora. Veña, e agora que? Este magallo, vamos a ir botando repartido pola salsa. ¡Qué rico! Porque o queremos é que nos espese un pouquiño. Dios, é que isto espesa, non non é espesante. Que nos dé todo ese sabor. Non? Leva o peixe sapo, unhos mexilóns que lle botei aí tamén, como poder ver. Os corpos das cabezas dos langostinos que tiñamos antes. Mira como espesa. Sí. Mira. Digo que é un espesante, non? É un espesante, sí. Ao final o pan fai de espesante. Raya, peixe sapo, escarapote, mexilón e langostino. E a mé... É amêndoa. E fun eu. Mari Carmen, por favor, ven aquí, levántate dentro público e acompáñanos aquí á receita porque vai dar gusto isto. Vente, muller, vente. Mira, ponte aquí. Ponte aquí. A ver que che parece. Mira iso. Que pintazo ten eso. Mira iso, Queres probar a salsa? Eso está moi elaborado, Cuidado, Joder. Cuidado que... A ver. Que non te Pero queimes, que pintazo ten isto. Cañotas, ti queres probar? Veña, va, que antes non provei o teu. Vou ser boa persoa. A ver. A ver, espera. Esta por... Esta por Arzúa. Entón... Que tal? Está moi bo. Para non levar queixo de Arzúa está bo. Joder, está Home, non iba a botar queixo a todo. Está boa? Debe ser das amêndoas, non? O sabor este que está buenísimo. Está moi rico, sí, do machucado. As amêndoas, o pan... Remataches, Xulio. Sí. Pois veña, emprata, meu home, que vamos ver o de Merchi. Veña. Gracias, Xulio. Merchi. A ver, Merchi, que tal? Como vai eso? Ponte aquí, péjate, Merchi. Como vai eso, Merchi? Toros de peixe sapo, de escarapota, de raya, un pouquiño de pirixel por riba. E puxenlle salsiña por aí coas patacas, cos chícharos, co pemento. E deixo por aí xa. E xa está? Xa está. A probar. E xa está para probar así. Bueno, bonito que está. Bonito que está. Mira, vouche contar unha cousa, Mari Carmen. Mira. Hoxe tes sorte, porque Xulio normalmente é cativo nas racións. Ai, sí. É amarrado, é como a virxe do puño, Joder. Así, de verdad. E mira, hoxe o que che fixo Merchi, para alimentar a unha familia inteira. Veña, ponte ali, porfa, para probar. Ali onde o cubo ese. Aquí. A ver, Xulio, non fagas esperar aquí a xente, porque ao mellor estás perdendo puntos, O mellor do bueno se hace esperar, A ver, Xulio está nervioso, claro. Bueno, vou recordar tamén a pregunta. Quen lle botou amêndoa á súa caldeirada? Para quieto, home. Para quieto, un pouquiño. Temos dous tipos de caldeiradas hoxe no A Voltas co Prato. Unha caldeirada zarzuela, non? Sí. É unha caldeirada máis estilo... Mariñeira, tradicional, máis do morraso. Así que... Zarzuela que leva amêndoa. Que leva que? Amêndoa. Mari Carmen, dezás, ten que probar. Proba, por favor, Mari Carmen, cando queres. Vai probando as dúas que eu vou ter que repartir cartiños en breves. Aí tens que repartir? Sí. Gústame repartir. Ti proba as dúas, E xa me dis que tal. Este de aquí. A ver. Como está este peixe de aquí? Espera. Mentras vai probando, creo que vou repartir cartos. Hola, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Con quen falo? Con Eladia, pode ser? Con Eladia, sí, con Eladia. Da Estrada? Sí, da Estrada. Non sei... mira.
Adiviño os nomes, bicho, Eladia. Como? Adiviño os nomes, son un pouco meigo. A ver, queres 50 euros? Claro que quero, sí, claro. Vale, pois, Eladia, pois vouchos dar. Quen lle botou amendo a súa caldeirada? Julio. 50 euros. 50 euros. 50 euros. Gracias por vernos, Eladia. Gracias. Queres vir un día ao programa? Claro que quero, pero non sei como vou ir. Non te preocupes que mandamos un taxi por ti. Ti non te preocupes. Alabados a Dios. Non te preocupes. Xa está. Gracias por todo, Gracias a ti, un bico enorme. Para vos tamén, un bico para todos. Chao. Chao. Bueno, Mari Carmen, que non dixen que eres taxista, ti? Sí. De Baio. Pues mira, se pode ir por... Pois podes ir por Eladia. Xa vou por Eladia, non hai problema. A ver, Mari Carmen de Baio, probaches as dúas caldeiradas? Non, probei só a de... Pois proba a outra, por favor. Proba que se me acaba o programa. Tesmo que probar, pero xa, que se me acaba o programa. Vamos a probarlo este. Veña, Xulio fixe unha zarzuela, unha versión máis catalá, non? De orixe catalán. De orixe catalá. Peixe de aquí, marisco de aquí. A ver. Prato de aquí. Mari Carmen de Baio, Concello de Zas. Que che gustou máis, a caldeirada de Merchi ou a caldeirada barra zarzuela de Xulio? Pois vou ir pola de Xulio. Xulio! Vou ir pola de Xulio. Vencedor este venres do Voltas co Prato. Mari Carmen, moitísimas gracias. Gracias a vos. Gustouche o programa? Moitísimo. Pois tens que volver cando queres que este a túa casa. Cando vos queirades. Moitas gracias. Nos marchamos, señoras e señores, ata a semana que ven. A semana que ven temos moitísimo máis a Voltas co Prato e moito máis. Quen anda aí verán. Bicos, hasta a semana que ven. Chao.